O Concello de Ribeira segue á espera dunha resposta por parte da Consellería de Sanidade en relación aos terreos para construir un novo centro de saúde na localidade, un servizo a todas luces necesario ante o precario estado das actuais instalacións. Sabemos que é unha obra necesaria, basicamente porque as instalacións actuais non reúnen as condicións de traballo axeitadas. Presenta moitas humidades, hai deficiencia de espazos onde poder aloxar consultas e pacientes e, por tanto, necesitamos profesionais, evidentemente, é o primeiro que necesita Ribeira para atender a súa poboación con calidade, pero tamén necesitamos unhas novas instalacións. A pesar dos reiterados escritos e chamadas, o Executivo non tivo aínda resposta por parte da Administración Autonómica para fixar unha reunión que permita valorar os distintos terreos dos que dispón o municipio. Dende o Concello de Ribeira, somos partidarios de que as instalacións do novo centro de saúde se localicen ben no sitio actual, ampliando para esa casa do mar que existe no momento actual, ou ben que a Consellería de Sanidade valore as parcelas que nos lle ofrecemos para poder albergar ese novo centro de saúde, non? Nese sentido, as parcelas que nos lle ofrecemos dentro do Concello de Ribeira son parcelas que están en espazos céntricos, accesibles e moi conectados co transporte público porque están a escasos metros da estación de autobuses. Pero, evidentemente, a Consellería de Sanidade, para poder desbloquear a situación, debería sentarse a falar co Goberno de Ribeira. Consideran que a Xunta está instalada no bloqueo por meros intereses partidistas, negando aos ribeirenses a posibilidade de contar cun servizo tan necesario.